Así comezaban os actos do Castañazo 2013, unha edición que estivo marcada pola gran participación que houbo de principio a fin. A primeira hora da tarde o ambiente xa era de festa total cos cantos tabernarios, que congregaron a moita xente, tanto en público como en participación. Algúns xa non era a primeira vez. Vimos de Santiago, bueno, somos cada un dunha punta de Galicia, pero conocémonos ali. É o terceiro ano que vimos aquí. E que tal este ano os cantos de taberna, ben? De momento moi ben, todo dependerá de se ganamos, non ganamos, porque o ano pasado quedamos de segundas, entonces, a ver, depende. Pois a verdade é que moi ben, este ano hai moitísima participación, a xente ve moi preparada, bueno, sabedes, con gaitas, acordeóns, panderetas, coreografía incluída, a verdade é que moi ben, moi ben, é mellor. Eu veño de Cambados, este ven de Ourense, e ti tamén de Ourense. E que tal os cantos de taberna? Moi ben, son nas tabernas que carallo vai a ser, de puta madre. E que tal as consumicións gratis, Eso é o mellor de todo, debería ser así todos os festivales. Pero é a primeira vez que vos presentades ou repetides? Primeira vez que veño a Chantada. E de momento ben, non? De momento de puta madre, xa viñen onte, para ir conocendo os bares, sobornar aos camareros e tal, esas cousas. Dende a organización moi contentos coa alta participación que está acadando o concurso de cantos tabernarios, que xa se consolida dentro do Castañazo. Temos 10 grupos divididos en dous, uns van por uns bares e outros van por outros, co obxectivo tamén de tocar un pouco a todos os establecementos da vila. E bueno, a verdade que xa podes ver a festa que hai montada aí por trás, a verdade que moi contentos, igual que o ano pasado, pasan moi ben, teñen unha consumición cada bar, bueno, que eso sempre anima algo, e ben. Os hostaleiros de Chantada tamén se amosan contentos con esta iniciativa. E é unha experiencia, verdad, que agradable. Ter este rebumbio, esta alegría e esta xente xove dentro do noso local, pois a verdad que sí, que é moi agradable. Notase que hoxe é o Castañazo Rock, pois. Sí, notase. Ademais o día de choiva, o mes de noviembre, fechas tristes, todos os santos, son fechas tristes en xeral, e un día como hoxe, pois agradecese moito.